Vimos a presentar o primer trail do Berete de Chapela, unha proba que levamos un ano matizando, ano e pico dándolle voltas. Este ano, pois, cos dous irmáns de Chapela, Iván e Daniel, pois fomos capaces de levala a cabo. Entonces é a primeira proba do trail do Berete, máis unha andaina que se vai a desarrollar en Chapela polos montes de San Vicente, Cedeira, Trasmañó, e incluso tocamos algo San Esteban de Negros. É unha carreira de montaña que son 25 km, todo por arriba, pola Mama do Rei, por a Silla, polo Mirador. É unha andaina de 12 km. A Asociación Deportiva CAR é como sempre facendo estes eventos, pois temos unha donación tamén para a andaina, non? Sí. Para a andaina, que parte da recaudación vai para a andaina, €1, non? De cada inscripción. Moito máis o recorrido vai vos explicar meus compañeros que son os que desarrollaron o circuito. Vos vai a explicar eles mellor porque o teñen máis matizado, máis metido na cabeciña, que o teñen moi ben. Nada, como Asociación Deportiva CAR, darlle as gracias de antemán a eles por o gran traballo que acaban de desarrollar. Nada, a Asociación Deportiva CAR está aquí para apoiaros e para levar este evento avante e que teña unha boa aceptación para seguir anos vindeiros.